Xa temos aquí connosco a Paulo, moi boas e moitas gracias por estar hoxe connosco. Boa noite. Boas, Paulo. A idea aí vamos a facerte unhas preguntiñas, tamén vamos a recoller algunhas que nos faga a xente, vamos a seleccionar unhas cuantas para responder e vamos a conversar destes próximos minutos e comenzando un pouco así por unha pregunta moi básica, pero eu creo que é obrigada, e é que, aínda que o Apalpador é certo que cada vez é unha personaxe máis coñecida e que pouco a pouco vai tendo maior presenza nos fogares galegos, sí que é certo que hai xente que aínda non o coñece. Entón, para esa xente que non coñece quen é o Apalpador, que lle dirías? Quen é o Apalpador e, sobre todo, que función cumpre? Bon, diría que o Apalpador é a representación material das nosas festas de inverno, do tránsito que se dá por estas datas, non? E que foi vehiculizado a través desta personaxe polo noso patrimonio inmaterial. Claro, a función del, pois, probablemente se perde nos tempos e sería moi difícil elucubrar cual sería a función concreta, non? Pero, máis ou menos polas testemunhas que conseguimos ter, podemos adiviñar como funcionaba e cual era o seu patrón de conducta. En que ano xurdiu a idea de comezar este proceso de investigación que, vos levastes a cabo sobre o Apalpador? O sea, como xurdiu esa idea e en que ano comezastes? Nos podemos atribuir moita responsabilidade, pero nada tería acontecido se non fose polo texto de Xosé Andrés López González, que é un investigador que no ano 2001 e seguindo a fiel tradición da galeguidade de que todo nace na emigración, pois no concello madrileno de Corredor de Henares, onde hai unha asociación galega, publicou un traballo sobre uns estudos que fixera ele no Courel e onde se falaba do Apalpador. Ese texto foi rescatado no ano 2005, creo, polo Portal Galego da Lingua. No 2006 chamou a nosa atención, era unha comisión da Xentalla, decidimos inicialmente sacar un primeiro textiño, non? Con unha descripción da personaxe e tal, e iso foi o que pasou no 2006. Depois, creo que fora no 2007 todo estourou xa, non? E sobre todo gracias á magnífica labura de Leandro Lamas, non? Que nos fixo a primeira ilustración. É fundamental nomear a Xurxo Souto, non? Que nese momento tiña aquel mitolóxico programa aberto por Reformas, que foi fundamental tamén. E pois os movementos sociais fixeron o seu traballo, a impecável rede de centros sociais respostou e fixo o traballo real de divulgar todo isto, e foi así como se detonou este cambio sustancial da nosa celebración de inverno. Tedes constancia, máis alá do texto que nos comentas, se había outros traballos de investigación anteriores aos que realizastedes vos? Só hai un rastro que claramente fai referencia a isto, e é un texto presentado polo etnógrafo Xesús Taboada Chivice en Lisboa, nun congreso etnográfico, onde fala das tradicións do Nadal, comenta unha frase que tamén se celebraba por esas datas a noite do Apalpadoiro. A única referencia previa que temos, o cual é significativo, dado que nós fixemos un enorme esforzo, pero con moi pouca base, con moi poucos recursos e con pouca formación incluso, conseguimos todo isto espectacular, que un país con unha institucionalidade cultural sobredimensionada, non? E
eu diría, centenares de salarios vinculados á cultura e á etnografía galega, que ninguén fixese ese esforzo de rescatar a nosa esta tradición tan espectacular, non? Bueno, nos ten que facer reflexionar, non? Como eventos sociais e como pola parte institucional, onde tamén hai se presume certa vontade, pois como puide acontecer iso, non? Pois sí. Sí. Logo, un pouco, bueno, detrás de todos estes procesos de recuperación sempre adoita, ou casi sempre, haber un pouco de oposición ou moita xente pois que demanda máis información, documentación, non? Ti, por exemplo, que lle argumentarías unha persoa que con toda a boa vontade do mundo acredita en que existindo a personaxe do apalpador, ou, bueno, como se falaba do pandigueiro na zona de Tribes, non? Que acredita que, bueno, sendo eso parte de zonas moi concretas, non tería sentido estendelo como se está facendo o resto do país, non? Incluso hai xente que, bueno, que nos comentaba, bueno, pero isto é como se colles o cigarrón ou os peliqueiros e os levas e os faz propios de outras vilas, non? Cando realmente o apalpador é propio dunhas zonas moi concretas. E ademais, para apoiar este argumento, non, hai tamén xente que di que, bueno, que é certo que non hai moita documentación que xustifique a existencia do apalpador, que o traballo de etnografía que fixo o grupo Nós no seu momento non se recollía o apalpador e entón que, bueno, que se xustifica como intentar copiar unha tradición como é a do Orenchero en Euskal Herria, non? Para ter o noso propio Papá Noel galego. Entón, que lle argumentarías ti a xente neste sentido? Bon, a ver, hai un previo a esta resposta que é fundamental, e é que o apalpador apareceu ali onde se procurou. Isto é importantísimo, porque mentres no traballo de Xosé André facía referencia a 3 lugares, que eran Cares, Courel e o Vale de Louzana, nos, bueno, pues porque en certos momentos tivemos a capacidade de ampliar un pouco o radio, chegamos a Samos e Monforte, e temos grabazóns en lugares onde el non tiña constancia de que aparecese. Nós non fixemos máis, pois, bueno, como ben sabedes, hai momentos de explosión onde a colectividade se emociona e fai o seu traballo, non? Nos temos os nosos oficios, os nosos traballos, e en aquel momento, pola efervescencia do momento, tivemos moito traballo feito, pois eso decaeu. Pois a verdade é que moitas veces pensábamos que gracias a nós iban disparar as investigacións, iban sair todos os bolseiros da Facultade de Historia, os investigadores do Instituto de Cultura ou os asalariados do Consello da Cultura iban sair en carros e coa súa formación e coa súa capacidade a investigar eso. Ninguén fixo nada disso. Que me conste, a única investigación é nosa. Entón, claro, eu non sei se o palpador vai en máis lugares. Parece, digo, eu antes de nada aclarar que todo isto se fixo por parte de xente que moitas veces non tiñamos formación, como é o meu caso, e eu non falo coa voz de ningún erudito sabio, falo coa voz do militante de base que se pon a facer o que non fan os que cobran por iso. Eso é importantísimo, vale? Entón, claro, nos fomos alá con toda a probabilidade o apalpador existe en máis radio xeográfico. Eu estou convencido. Escoitámolo, pero non se puido gravar en zonas incluso da Galiza baixo administración asturiana, por exemplo. Vamos, que hai muitísimo traballo por facer. Probablemente cheguemos tarde, porque xa eran unhas idades onde se lembraba que era moi difícil que conseguir, non? Porque era xente moi maior, pero eso é o importante, que o apalpador estaba onde se buscou, non hai... Claro, eu sempre me sorprende ese tipo de actitudes de persoas que con toda a probabilidade non teñan dato etnográfico de Gaspar, Melchor e Baltasar en ningún lugar da Galiza.
dato etnográfico refío, claro, os últimos anos sí que ao final eso se instaurou, non? Pero non parece que nos pomos exquisitos só cando a cousa vende abaixo, aplicando casi unha actitude un pouco clasista, non? Claro, se me conta unha persoa importante, non? Que está aí en tal institución, pero como veñen estes de abaixo, hai que cuestionalo, non? Hai un proxecto nacional, claro que sí. Non investigamos as tradicións para metelas nunha bañeira de formol no Museo do Pobo Galego. Nos facemos isto porque temos na cabeza un país que vende atrás pero que vai para diante. Entón, cando recuperamos todo eso, claro que o proxectamos a nivel nacional, por suposto. O Samaín está registrado en toda Galiza. Dirán moitos, sí, claro, por suposto, dirán outros, nin coña, nunca na miña vida escoitei falar diso. É a mesma actitude que se ten na lingua, moitas veces, onde o galego é inventado porque na miña aldea nunca se dixo tal cousa, non? É porque aí temos que voar por cima de todo iso, ter claro o que estamos e aplicar o que dicta a nosa proposta nacional, non? De que queremos un país, vamos, sin dúbida. Eu teño lido sobre, bueno, a respecto do que diste, teño lido así algúns artigos que incluso falan de que é probable que no seu tempo puidera existir o apalpador noutras zonas do país, incluso con outros nomes, mas que tamén a situación de illamento na que se atopan as comarcas, as localidades onde se atopou o apalpador tamén igual tería que ver con que aí se encontrar máis testemunhas. Eu non sei se iso ten algo que ver, se o tedes estudado nese sentido ou que, porque, bueno, principalmente falábase do Courel, agora tamén escoitamos en Monforte, de Tribes, incluso temos lido de xente do Bierzo, entón, bueno, eu non sei se, sobre todo, influe a cuestión do illamento desas localidades. Sí, sen poder ter a certeza, con toda a certeza estamos falando dunha figura que en algún momento da historia, probablemente de fai moitísimos anos, foi exactamente a mesma. Por comentar, nos primeiros registros do Olenchero vasco, hai descripcións moi concretas, pero unha delas é que o apalpador, o Olenchero, tiña 365 ollos. No vídeo, non sei se todo o mundo pode velo, hai unha muller moi maior que nos di que tiña medo do apalpador porque traía 365 narices, non? Claro, quen estábamos grabando coñecíamos os dados etnográficos do Lenchero, puxemos cara de susto, bueno, de susto non, de emoción. Claro, ela explicounos, claro, é que o apalpador é o ano, vale, entón ninguén que teña un pouco de intuición neste aspecto pode negar que o máis con total certeza era unha figura extendida por todo o territorio. Que chegamos aí, vale, home, sí, efectivamente, hoxe pode estar reducido aí, pero é un pouco perverso pensar que temos que ir celebrando o apalpador ali, o apalpabarrigas no outro lado e outras figuras que nos atopamos, non? Nunca se fixo así, sobre todo cando a intención era rescatar un país. Xa digo, esa parte de vontade non podemos negala, claro que tiñamos unha vontade de criar unha tradición, porque todas as tradicións, absolutamente todas, son recriadas. Non existe unha tradición que estexa gravada nun petroglifo no pico sacro, sabes? Eso non é eterno. Sempre houve seres humanos que colleron o que había atrás e criaron unha personaxe nin a muñeira se bailaba así, nin a gaita tiña Gore-Tex dentro, nin nada disso. É dicir, todas as tradicións están vivas sempre cando exista vontade. Pois sí, eu aí creo que a resposta é exacta. Hai unha vontade, e a vontade popular de que exista é o máis importante. E antes de continuar, eu simplemente animar que, por certo, estamos xa casi nas 70 persoas, vamos subindo pouquiño a pouco. Eu sempre recordo que compartades se vos está gustando nas vosas redes sociais, que estamos aquí en directo. Recordade que este vídeo queda subido e que logo tamén se pode
se pode volver a acceder a él. Nos polas estadísticas vemos que hai moita xente que volve ver os vídeos dos programas dos directos que estamos facendo, quero dicir, xa están todos en 1000, 2000, 3000 visualizacións dos que temos subido desde hai 4 semanas, e entón, bueno, nos animamos vos tamén a que se vos está gustando, que compartáis as vosas redes sociais, e que a ver se chegamos, se superamos os 70 en directo, os 80 e tal. E por segunda cousa é o mesmo que nos comentaba aquí Ideafix Basili, que fixo unha pregunta que apuntamos para comentar, pois nada, dentro dun anaquiño, que se tedes calquer cuestión, pregunta ou dúbida, que non dubidedes en escribir, que o chat está, ademais de para comentar cousas secundarias ou pasalo ben, tamén está para preguntar dúbidas ou bueno, cuestións de interese, anécdotas ou mesmo a vosa propia experiencia sobre o que é Apalpador, como se foi recuperando, e tamén no voso concello, no local onde vivides, como foi todo ese proceso. Entón, nada, simplemente eso, animarvos a que participedes. Por continuar así un pouquiño, precisamente na tarefa esta de recuperación, que era tamén un pouco o que comentaba a última pregunta, pero xa enlazando un pouco a labor que fan os centros sociais e concretamente tamén a xentalla do Pichel, que destacamos, e nos así o quixemos tamén poñer tanto no artigo que temos no noso blog como presentamos este directo, era que esa recuperación e esos estudos e tamén moita parte da socialización, isto comentaba ti, Paulo, ao principio, veu da man do movemento popular, dos centros sociais, non viu da man de precisamente nin da Xunta nin de institucións que quizáis teñan deberían de ser, non? Quen o fixera. Entón, un pouquiño, gustaríame tamén, nos gustaría que nos contaras, unha vez que a xentalla, que vos facés todo ese traballo, como eso é capaz de sair de aí e irse socializando no resto do país, como foi ese proceso, como viviches ti ou como viches ti. E logo, esa unha parte, e a segunda parte sería, é certo que agora hai, bueno, por lo menos hai institucións a nivel local, a nivel concello, que sí, pois, vamos a decir, foron introducindo esta figura. Entón, quizáis non todo o país, non en todo o país, pero sí en algúns sitios. Entón, pois, como vesti agora esa parte, esa difusión, e como se pode conxugar, no, a parte popular e a institucional nestos momentos? Bon, se conxuga como suxeito do predicado. O suxeito sempre son os movimentos sociais e o mundo asociativo, absolutamente sempre, e tal é así que ir hacia atrás é fácil e ver cualquier outro proceso de mudanza social sempre protagonizado desde abaixo e sin excepción, ademais, a posteriori se pervirte e se crea a ilusión de que o cambio foi desde a institución. Sempre foi así. Lamentablemente, eu estou convencido, e xa se ve como moitas veces, cando se fala da recuperación do Apalpador, cada vez é máis fácil atopar un silencio sobre a xentalla, por exemplo. Cada vez é máis fácil. E non pensemos no enemigo, Non pensemos no enemigo, porque moitas veces a institucionalidade teóricamente próxima tamén ten pequenos esquecimentos, non é ningún afán de protagonismo. A min non me afectaría en absoluto que en vez da xentalla puxese a rede de centros sociais, a rede de escolas populares semente ou o movimento asociativo, como ben dixestes vos ao principio. Pero sí que me parece casi indigno que cando se fale da recuperación do Apalpador non se fale da orixen ascendente do mito. Claro, a recuperación naceu na xentalla, nun centro social moi fértil e donde se misturan moitísimas correntes políticas e todo o mundo fixo achegas a ese proceso. É certo que houve como unha especie de laboratorio, non? Porque a final a Apalpador ten varios nomes, como ben falastes, recollimos Apalpador, Apalpabarrigas, Apalpadoiro, en ocasións os apalpadores que baixaban da montaña,
nunca o pandigueiro, isto teño que decirlo tamén, e o apalpador tampouco tiña unha descripción física moi concreta. Moi poucas veces conseguimos que nos fixeran unha descripción física, o Xosé Andrés sí, non? Pero nós non gravamos iso. Entón, é certo que tú cando tes unha serie de datos tes que crear un produto. Si queres incidir, si queres facer museística, non. Eu por eso entendo que haxa moita xente que se dedica a algo moi habitual no movimento galego amplio, non? Que é discutir insistentemente sobre como se chega cual é o mellor camino para chegar a sitios distintos, non? Que cando a xente discute eso sempre insisto, tú que queres? Dice, non, eu quero crear que se describa a tradición, que teñamos un... Non, eu quero cambiar este país. Entón, si temos dous objetivos distintos, é normal que ninguén entenda, ou, bueno, que haxa xente que non entende que nós o que fixemos foi recoller toda a tradición, metela dentro da coctelera, sabes? E intentar crear un produto único, que eso non existe na etnografía. Eso non existe. Nin existe unha lingua única. Moitas veces a comparación coa lingua é moi útil, sabes? Porque, claro, todo o mundo comprende que teña que existir un estándar lingüístico, non? Pero co palpador tivemos que facer o mesmo. Houve que estandarizalo desde un lugar onde o palpador estaba dando os últimos coletazos da súa vida, sabes? Entón, estaba completamente deformado, adaptado a cada lugar, con nada que unía e tal. Entón, nos, con todos esos datos, tivemos que crear un produto. E creámoslo con un ponto de vista que é fundamentalmente colectivo. Nos queríamos sumamos todas os pareceres e tras moitos debates que internamente foron, bueno, pues había discrepancias e tal, pero ao final todo o mundo consensuou en que o que tiñamos que exteriorizar era un produto elaborado, vale? Un resultado, un nome, unha apariencia, unha data, o Nadal, e entón, claro, eso, a historia, máis ou menos, nos di que fallar non fallamos moito. Vale. No nacemento, claro, houve obstáculos, porque houve un acoso por parte do españolismo máis rancio, que non é necesario nomear, claro, reaccionan ante cualquier cousa que non signifique España, como sinónimo, pero tamén houve moita reacción interna, non? De xente que moi ligada ás tradicións, que falaba de que aquí sempre foron os reis, vinculando erróneamente os reis magos de Oriente cos cantares de reis. Houve un señor presidente da Real Academia Galega que meteu no Faro de Vigo un artigo incendiario criticándonos por inventarnos tradicións alleas sin soporte, non? Entón, claro, tú tes que aparecer en público e no escenario da Galiza, non? Con un produto que funcione, e nós, eu creo que fixemos bastante ben, que con certeza haberá 1000 críticas, non? E haberá, pues a min gustaríame que tivera outro nome, a min gustaríame que tivera outra vestimenta moito máis tradicional, a min gustaríame que tivera monteira, zocos, que levara coroza, que levara, sabes, é dicir, claro, cada un pode pensar, pero eu garanto que todas as decisións tomadas tiñan soporte material na nosa investigación e todas están meditadas. Non é fácil, se tú queres que o apalpador sexa celebrado nunha asociación de veciños nun barrio de Pontevedra, meterlle ao apalpador unha coroza non é a mellor idea. Non é a mellor idea. É un exemplo que poño, non? Claro, sería espectacular, sería moi bonito, pero claro, é un problema ese. Entón, nós íbamos tomando decisións, tamén pensando, e coa nosa práctica de vida asociativa, pensando en que o produto fose útil para o noso movimento e para a recuperación en concreto. Pois sí. E, bueno, sobre todo o que comentas, e xa temos falado antes, sendo Courel como casi o epicentro onde atopastes máis testemunhos, claro, eu polo un pouco o que comentas, un pouco a información que xa tiñamos e tal,
daba impresión como que a tradición do apalpador seguía vixente no pensamento de moita xente moi maior, mas non estaba xa estendida nas novas xeracións dos mozos e mozos, o propio Courel e desas zonas, non? Entón, non sei se vos tedes constancia de que, bueno, este proceso que hai de recuperación do apalpador, que, bueno, sí que é certo que está gañando moita forza, si serviu tamén como estímulo para a súa recuperación no propio Courel, bueno, nos Ancares, en estes sitios, non? Porque aí sí que sería interesante, ademais, que unha zona como Courel, alén de fornecernos de información, etnografía, etcétera, non? Tamén puidese recuperar a súa celebración. A ver, é unha tarefa que, por ser unha entidade local, non nos corresponde moito, non? Sí que, o sea, non podemos ir ali a facer ese traballo. Si nos consta, digo polo que dixese ao principio, chegamos a topar a algún adolescente que coa tradición viva, do adolescente, sí, que vamos, que el, o sea, un rapaz de 20-25 anos incluso que tiña que el de pequeno tivo o apalpador, tivo presente iso. Si agora, a min constame de algúns concellos donde saiu o apalpador e donde, pois eu que sei, gracias a esa revitalización e a que saiu no lugar, onde vamos a negar as cousas, chegou a ter como unha vitalidade. Claro, é unha pena, porque moitas veces, así como anécdota, nas últimas visitas que fixemos ao Courel, moita xente nos contaba a versión perfecta, a versión posterior a recuperación, sabes? É dicir, tú cando ibas a facer as primeiras investigacións, as historias eran, vamos, diversas non, era outra, é dicir, había saían no entroido de apalpador, saían no 28, saían todo ano, saían no 20, é dicir, había de todo. E nas últimas visitas, sí, falaba sempre a boa, saía o 25, iba vestido con unha barba vermella, non sei que tal, non, xa decían, isto non perdeu aí un pouco valor, pero bon, é unha pena, pero os países funcionan así moitas veces, non? A verdade que nós fixemos a investigación xusto antes de que saíra todo e tal, entón aí quedou grabado. A verdade que sería bueno, e está sendo en algúns lugares do Courel unha fortaleza, digamos, como comarca e un motivo de orgullo, pero tamén temos que meter na ecuación a situación de avellentamento do espazo, non? E de que debe ser moi difícil manter a vitalidade con esa situación donde a vida que produciu o apalpador, a tradición originaria, está un pouco desaparecida, non? Un pouco ligando co que comentabas antes, que incluso, bueno, pudestes atopar algún paralelismo, aunque fose casual, coa figura do lenchero, e tamén índonos un pouco máis, vamos a dizer, abrindo un pouco máis o foco, ti verías ou ves algún tipo de relación entre esta persoaxe e outras persoaxes da tradición popular dos diferentes povos que hai, tanto na península como no resto de Europa? Sí, a ver, hai unha liña clara que polo de agora se estende pola franxa atlántica de Europa e que parece coincidir bastante. Si metemos na ecuación a árbore, o carbón, as datas, non? O xigante, o tal, si dá a sensación de que hai algo que está unido. O lenchero significa carboeiro, non? É dicir, o que pasa que a mí moitas veces me dá un pouco de vertixe facer afirmacións, non? Ou empezar a elucubrar sobre unha unión aí tan fraterna, non? Entre todas esas tradicións, porque, bueno, te podes emocionar demasiado. Entón, bueno, pois eu creo que están conectadas claramente. O caso do lenchero, xa digo, dos 365 narices foi importante, porque aí veíase que está falando de exactamente a mesma personaxe.
non estudiamos un pouco algunhas outras tradicións, pero tampouco chegamos a profundizar demasiado. Pero hai demasiadas coincidencias, non? Demasiadas coincidencias. Pois xa, se te vas un pouco para a parte mediterránea de Europa, eso difumínase, non? E non existe nada semellante. De feito, bueno, comentando sobre isto, hai que eso nunca está claro, non? Unha personaxe en Écija que se chama o Tientapanzas, que hai xente que afirma que ten que ver coa repoboación de galegos naquela zona. Eu non sei se están ligados, mas sí que é certo que a celebración que teñen ali é moi similar en cuanto ao nome, mas tamén a propia celebración, non? Non sei se tedes investigado un pouquiño sobre iso. Non máis investigación que a que saiu nos medios. A verdade é que houve en algún momento o proxecto de ir ali, pero non se chegou a ir, porque nos parecía, claro, espectacular. Máis que non sei se repoboaron con galego. A zona sí que hai evidencia histórica de que foi conquistada, non reconquistada por galegos, non? Entón, bueno, a verdade que as semellanzas son tan extremas que, claro, dá para pensar que se instaurou pola nosa presenza ali, ou que a área xeográfica é máis ampla do que pensamos, pero bueno, a verdade que está un pouco fora de foco, non? Sí, e logo, bueno, ligando un pouco con todo o que estás comentando, e xa citamos ao principio o documental ese de A de Vir ao Palpador, que a verdade está moi guai, porque é historia viva, vamos, aparte o que diste, ves que antes incluso de que se empezase a socializar o apalpador, xente que conta de cando ela era pequeno, como vivían e tal, non? Non sei se na Comisión de Historia da Xentallo do Pichel se tedes máis documentación deste estilo, ou se tedes pensado publicar máis testemunhas dos traballos de campo que fixerades no seu momento, non? Porque eu creo que lle dá un soporte moi importante. Claro, non sei se ainda tedes máis material ou non. A ver, foron casi 4 anos de viaxes, non? Algúnas delas, como aquela que denominamos Operación Castañeiro, contou con decenas de activistas, non? E foron 3 días. O que vemos no documentario, que eu encarecidamente convido a visualizar porque é moi emotivo, non? O que vemos é o resumo, digamos, de todo o grabado. Hai máis grabacións e, por suposto, están extractadas, non? Entón son grabacións máis longas. Esas grabacións non é que as teñamos guardadas, foron incluso entregadas a diversos e diversas investigadoras galegas, agrupadas e organizadas. Novamente teño que decir que non hai resposta a iso, é dicir, os arqueólogos, antropólogos, etnólogas, investigadoras varias, que se nos ocurrían e íbamos entregando material, porque, insisto, nos atesouramos ese saber, pero tampouco éramos ninguna autoridade académica para tal. Entón, bueno, foron entregados a algunhas persoas que considerábamos que les podría. Por agora non hai resultado. Home, sería interesante crear un almacén online onde poder descarregar todo o material a estas alturas. É un proxecto que hai que poñer en marcha. É bastante material, bastante peso, pero bueno, así non habría ningún problema niso. Pero claro, hai moitísimo material, moitísimo. O que vemos aí é, basicamente, non descubrimos nada novo. Houve máis viaxes e tal, pero non houve nada que salientar. De feito, moitas das últimas viaxes foron un pouco tristes porque unha parte das persoas que están no documentario ian morrendo, claro, eran moi maiores. Ben, pois nada, eu pediría a xente que está no chat que se centrase un pouco no tema que estamos tratando e non no significado da palabra apalpador noutras linguas da lusofonía. Entón, digo así por un pouco centrar as cousas onde estamos
falando. Bueno, seguimos aquí bastante xente, creo que está sendo bastante interesante, non sei como vedes, temos bastantes preguntas que nos foron facendo diferentes persoas que, bueno, podemos así de rápido a ver se si les damos tamén unha resposta se vos parece. No Ideafix Basili pregunta: normalmente polo que vin o apalpador adoita pois vir ou baixar o día de Nadal, pero que el tamén viu que podía ser o 31 de decembro. Entón, creo que isto xa, ademais, fixeches, Paulo, antes referencia, ademais, tema de tradición, de tema de diferentes testemunhas e de como construíchedes vos o que a figura, pero bueno, por respostar un pouco, nada, el me pregunta eso, suele vir por Nadal, o día 31, si está eso ben, etcétera. A ver, eu moitas veces é boa pregunta, e é unha pregunta moi habitual, porque claro, a xente quere coñecer a data concreta, non? Eu moitas veces respondo así un pouco brincando, non? Que o apalpador non existe, vale? Son os pais. Entón, non podemos ter unha resposta verídica e non podemos ter unha... non, sí, mira, ao final atopamos a solución porque houve un vello que nos dixo está todo o mundo confundido e é o 28. Que nos dixeron 28. Entón, claro, a palpador ven o 31, ven o 25, ven o 28, sai no entroido, sai todo o ano, ven, sabes, é dicir, qual é a resposta a todo iso? É dicir, a máis habitual é unha frase que aparece moitas veces así dita, que denota que eu non creo que viñera un día en concreto, vale? Era por esas datas, pero moitas veces decían polo final de ano, será o 31. Vale. Acontece que o ano natural, claro, 31, bueno, pues si estamos falando dun acontecimento dunha sociedade labrega, o acontecimento era cando o sol paraba e empezaba a subir, non? Ese é o cambio de ciclo. E o cambio de ciclo, que eu saiba, é no solsticio de inverno. A propia cantiga do apalpador fala do día do Noso Señor. As cantigas son difíciles de cambiar, sobre todo cando riman. Entón, é un dato etnográfico que para nós ten muitísimo valor, claro. E non só eso, ademais é a data que necesitamos. Correcto. Vale, e isto, soportado no que dixen antes, é tamén importante. Eu non sei como pensades que funcionaría o apalpador no 31, pero vamos, entre o nome e o momento de desfase pode ser moi simpático. Todos os debates foron dados internamente. Todo foi premeditado e nada foi inventado. Isto tamén é importante, vale? É dicir, nós sempre quixemos soportar o que decíamos en dato etnográfico. E, claro, isto é importante. É dicir, nós temos 25 datas a etnografía o sea, en todos lados ven o 24, menos en Galiza, que se confundiron e ven o 31, vale? Entón, claro, é dicir, nós temos que pensar no que necesitamos e temos que ter un dato etnográfico que nos soporte. E tiñamos as dúas cousas. Vale. Temos outra pregunta de Gloria que xa está respondida no chat, pero vou na comentar por se alguén se lle pasou porque quedou bastante arriba, que comentaba se había algún libro onde se falara deste, bueno, do tema de todo este tema, si había un libro a venda. Bueno, vin que Bruno contestoulle que é un que se titula Teoría de Inverno, os presentes do apalpador. Entón, non sei se tes algunha, Paulo, ou algunha outra recomendación ou queda esta dita. É así de lamentável. É o único libro que saiu teórico, e máis ou menos teórico, feito por nós, bueno, con moita xente convidada e tal, si Teoría de Inverno. Non habría que reeditalo, por certo, porque, bueno, aí sacáranse daquela bueno, eu non sei se está en PDF en algún sitio, pero bueno, me imagino que sí, non o sei, se non habría que subilo, é o único libro que há, vale. Correcto, pois queda aí tamén a recomendación e o título, Teoría de Inverno. Por certo, quero por o acento espectacular, non? É dicir, menudo acontecimento etnográfico. Será que non hai publicación sobre historia e etnografía neste país? Pois, desta parte... Non, é increíble, a verdade. Eu digo vos unha cousa, cando
subes pola Nacional Sexta, arriba de todo ali no Piornedo, e saes na gasolinera, a mai do dono da gasolinera nos falou do apalpador, é dicir, que non había que ir moi lonxe para atopalo, non había que ir moi lonxe. Entón, por eso que ten un punto máis que espectacular de indignante. Sí, ¿no? Sí, a verdade que sí. Sí. E sobre a parte o que comentas, sí que é certo que están saindo moitos libros xa de temática infantil sobre o apalpador, pero de todo o que máis a nivel etnográfico non hai nada. Eu teño o libro do que falades, porque xa fai bastantes anos viñerades, non me lembro moi ben quen, a presentalo ali a Revira, a Pontevedra, e é un auténtico librazo. Eu sí que o recomendo, pero é unha mágoa que, o sea, dende un espazo popular sen ningún tipo de axuda atopedes tanta información, se poida sintetizar tan sinceramente, entre comillas, nun libro, pero logo a nivel de institucións, a nivel cultural, non se faga nada nese sentido. Que, bueno, sobre isto, ligando, hai un comentario de Sergio Salcedo, que pregunta si sabes se as escolas galegas están a tomar iniciativas para recuperar o apalpador nos seus alumnos e para socializar un pouco entre os alumnos, non? Porque sí que é certo que dentro dos centros sociais sí que se está vendo que en diferentes vilas se está impulsando todo o tema do apalpador coas crianzas e tal. Ben, antes falei de que naqueles momentos houve persoas importantes, non? Como Leandro Xurxo Souto e sobre todo os colectivos dos que falei, non? Que eran aos centros sociais e as escolas semente. É innegável que foi fundamental as equipas de normalización, escolas varias, é certo que a parte educativa tivo moi boa resposta tamén, non? Ante isto. E en parte que non tamén é fundamental, digamos, o papel das escolas. Tivo moita repercusión nas escolas e hai que recoñecer, non? Pregúntanos, Tirso, si nos podes comentar en que outros proxectos estades traballar agora, actualmente, si que estades en... Concretamente, pregúntanos sobre a Comisión de Historia da Xentalla. Se estás a traballar en algún outro tipo de proxecto, pois entendo que é semellante actualmente. A ver, semellante agora mesmo non. Houbo algunhas ideas, pero non houbo nada parecido. A Comisión de Historia, digamos que ten as dúas vertientes, non? Unha a do 36 e das loitadoras e dos loitadores a historia sin data, non? Digamos, a nosa historia medieval, da nosa historia e do noso patrimonio, non? Entón, bueno, hai moitos proxectos en marcha, pero algo parecido a do apalpador agora mesmo non há. A verdade é que ainda hoxe o falábamos, non? Que hai tantas cousas por onde tirar, o sea, hai tanto por recuperar. Dadesvos conta que nós ao final estaban no Courel e te decían, no, é que nós íbamos en saias cando éramos pequenos, e tú, como estabas pensando xa te emocionabas, pero como, no, hai que centrarse no apalpador, e nos decían, no, é que os cantares de reis super presentes e completamente descristianizados. Por eso decía ao principio que aí hubo unha hibridación entre o nome Cantares de Reis e os Reis Magos, me temo que perversa por parte da Igrexa. E eso todo está por investigar. Deixámoslo en mans de grupos parroquiais, entón non saben, claro, que vai sair de aí. Hai moitísimos proxectos que facer. O propio Entroido, que eu creo que está moi vivo en Ourense, pero moitos entroidos tradicionais urbanos incluso están desaparecidos en combate, que con ferramentas tan populares e accesibles como a galiciana é fácil ler sobre os carros que viñan das parroquias urbanas de Compostela no Entroido, engalanados con flores e lanzando pétalos, sabes? Temos unha tradición tan potente e temos toda unha institucionalidade dedicada a trazar as isoglosas de onde decimos irmão e onde decimos irmán, que é verdadeiramente lamentable, como non hai ninguna proxección de mudanza, non?
Non estamos agora traballando en algo así, temos proxectos se cadra máis ambiciosos agora mesmo, pero donde traballar, vamos, aquí hai canteira para todas. Pois sí. Hai unhas preguntas que fan Gloria e Sandra que eu creo que podemos intentar fusionalas nunha, e é que, bueno, que hai xente xente en xeral que di que, bueno, que o nome do apalpador non é un nome adecuado, non? Porque é un home que tocaba aos nenos a tripa, que é unha figura pedófila, incluso patriarcal, non? Eu, claro, moitas veces cando leo isto digo, joder, entón Papá Noel, que é un señor que asalta as vivendas, non? Eso ninguén o di, ou seja, pero como vedes, quero dicir, se vos recibistes moitas mensaxes neste sentido e sobre todo claro, como percibides despois de todo o traballo enorme que facedes de recuperación e divulgación desta figura, non? Que existan sectores da sociedade que veñan con estes argumentos. A ver, eu teño 3 fillos, quen lle toca a barriga son eu. A min pareceme espectacular que a día de hoxe alguén vexa os primeiros 50 segundos do documentario e vexa ao señor Xaime falando con esa tenrura de cando viña o seu pai a tocarlle a barriga e haxa alguén que pense en sexo, de verdade que hai algo que falla. Eu non sei se hai que parar de ver a tele, se hai que apartar os meus fillos desa xente. Eu non sei a día de hoxe o que pensar desa circunstancia, porque repítese en sectores ultrarreaccionarios e repítese nos teus compañeiros de militancia. Sí. Hai veces que diste, que espera, que non viña ninguén, que era papá. Sabes? E que hai unha cousa que eu moitas veces hasta me respondo mal, non? Porque non sei hasta que punto podemos permitir que eu sei que elas fan resposta, están divulgando unha pregunta que sí se fai, que hai moita xente que claro. Eso que vai a nome e tal. Home, se queredes, nos inventamos non sacamos o vídeo e poñemos un nome máis bonito, pero como vos dixen ao principio, nós, cando preparamos o produto de recuperación, tivemos que escoller entre o que tiñamos. E o que tiñamos era apalpador e apalpabarrigas. Vamos, non había moito máis. E o apalpador chamase así porque é papá que lle toca a barriga aos nenos para saber se fearon. Eso é o que é. Si de aí saltas a sexualidade así, sin traxecto, entón algún problema hai. Pero o problema social eu sei que existe. Pero, bueno, porque aí temos que ser firmes, non? En que ese tipo de brincadeiras e que non veñen a conto. Sí. De feito, nós en Orgullo Galego temos recibido tamén comentarios e xente que é favorable a esta imaxe e que non sí, pero por que non se promoveu o nome de Pandigueiro, porque soa moito mellor que da Palpador, claro, como se ao final ti puideses construir a tradición como a ti che veña en gana e non como coa información que ti recolles, non? O sea, un pouco... E claro, eu a verdad, xa a nivel personal teño que dicir que eu non pensei niso ata que empecé a ver xente a dicir esas cousas, pero bueno. Quero dicir, vamos, agora que non os escoita ninguén, o nome Pandigueiro está guai. Vale, o nome Pandigueiro é moi bonito. Quen máis quixera que houbera eso. Que fixemos cando apareceu Miguel Losada en Aberto por Reformas dicindo que en Tribe se chamaba Pandigueiro? O primeiro foi ir a ver a Miguel. Tivemos unha conversa con ele onde nos contou en que aldea se escoitara eso tal. Entón, o seguinte que fixemos foi irnos 4 días a esa aldea onde viven 20 persoas 4 días a buscar, e como non atopamos nin rastro, empezamos a abrir o foco e fomos a que o propio Tribes. Nos máis non pudemos facer. Se alguén, por favor, consigue gravar o Pandigueiro, eu, vamos, creo que tería serias dúbidas de se estamos a tempo de cambiarlle o nome. Se alguén non lle... bueno, non sei, é un pouco... Todo é así un pouco complicado, non? Chamase apalpador, non creo que haxa que vinculalo con nada. A min, personalmente,
me parece super tenro o de confirmar que están ben mantidos e garantir que todo o ano seguinte van a estar así e deixar as castañas, e que me parece que temos unha tradición magnífica. O que pasa que, xa digo, como decía ao principio, parece que como fixemos nós, como non ven da Real Academia Galega, pues aí temos que ir buscando a ver onde están os defectos e todo. Xa sei que se fai sin má fe, pero ten que haber unha reflexión sobre iso, sobre como pode ser que te veñan á cabeza esas cousas, non? No, e eu creo que a clave moito ben polo que dis dixeches ora ao final, e tamén quero dicir, e reflexionamos hai un anaco tamén o problema, quero dicir, se isto fose un produto que sacara unha institución, é probable que non houbera nin moito menos este tipo de discusións e ataques, que nós, máis alá do que comentan aí algunhas persoas polo chat, temos que dicir que todos en Orgullo Galego, ademais que nos recibimos moitísimos comentarios sempre, a decir que é unha loita, e podo dicir o Borxa, que quen máis está no día a día das redes, é unha loita constante todos os nadais con este tema, pero podo dicir centos de comentarios facendo referencia a isto, que é probable que pode ser que algunhas persoas sexa de boa fe, pero tamén é certo que eu creo que aí sí que creo que hai que ser firmes. Está claro que ese tipo de ataques veñen por quen quere afundir a figura, non é unha crítica constructiva, é basicamente o xeito de afundila. Entón, vamos, nós polo menos eu así o percibo por todo o que nos chega a nós, quero dicir, cando o ataque é público, porque moitas veces pues, na intimidade te digo, home, joder, a verdad que o nome xa lle vale, non? Entón, pues, decir, bueno, pues mira, o que hai, pero cando é público sí que é certo que moitas veces denota un pouco oposición, non? Basicamente eu creo que é reacción no sentido máis estricto, non? De que isto sempre foi así, como se os Reyes Magos tiveran algo que ver coa nosa etnia, non? É dicir, culturalmente os Reyes Magos acaban na raya seca, onde xa non existen a partir de aí para baixo, non? O Miño é unha gran fronteira cultural, como todos e todas sabemos, e en Portugal non hai Reis Magos. Os Reis Magos veñen de Madrid e esos asumímoslo sin problema, máis, vamos, para nós é casi rancio, non? Decir, hostia, os Reis Magos comparado con Papá Noel, vamos, é unha cousa étnicamente pura, non como a Palpador, que temos os señores no Courel de 90 anos falándonos dele, eso non vale nada. O que é importante é o que sai na televisión española, eso sí, é fundamental, e ademais está imbricado na nosa terra, é tan tradicional, tan auténtico, que hasta ten cantares de reis, que os reis eran nuns lugares 10, noutros os máis xovenes da aldea, e tamén, o sea, vamos, é todo así un pouco como eu non sei se exactamente son inimigos, moitas veces os comentarios eu creo que son pouco reflexionados moitas veces. Sí, probablemente haxa ambos perfis, quero dicir, claro. Hai unha parte que é así. Que, por certo, falando así, ligando un pouco, facendo spoiler do futuro, falando de cantares de reis e de outros tipos de tradicións do Nadal galego, atentos ao directo do día 3, que vai ser o primeiro do ano, onde vamos falar destas cousas tamén, así que xa podedes ir axendando, vale, para que, digo, para todas as máis de 60 personas que estamos agora en directo, que saibades que o día 3 imos tratar tamén un pouco brevemente e por enriba, porque, a ver, o tempo tamén é o que é este tipo de cousas, pero tamén os cantares de reis, así queda como spoiler para o futuro. Bueno, temos aí un par de preguntiñas máis que podemos facer rapidamente, se che parece, Paulo. Se tes por aí, Borxa, se non, doulle eu. Bueno, comenta o Laia que era ve todos os anos como na ETV retransmiten o paso do Lenchero pola Rúa de Euskadi, e que lle dá moita envexa, e que a ver para cando nos nesas cabalgatas teremos o apalpador, porque sí que é certo que, bueno, en Vigo, por exemplo, non, que sai o apalpador varios días, en Compostela tamén, pero non ten presenza dentro das cabalgatas, polo menos en Vigo ata onde eu sei. Pois non, pero bon, é que si todo vai ben, este ano foi un ano así un pouco de impasse, me parece, pero si todo vai ben, gañaremos, non? Digo eu, por lo menos, por lo de agora estamos sumando, algún día conseguiremos sustituir, que é o que se trata.
Sí. Correcto. Bruno comenta, levamos 12 anos de recuperación do apalpador, conseguiuse que diferentes institucións o asumisen e que mesmo a Xunta utilizouno como imaxe de turismo de Galiza. Nas escolas está máis traballado que nunca, etc. Mais eu sigo notando que se os movementos sociais baixamos a velocidade, o apalpador deixará de ter presenza a nivel de rúa. Que cal é a túa opinión, se concordas ou non con esta reflexión? Claro que concordo. Depende de nós, como referencia que dixen antes. Todos pensábamos que despois de sacarnos ese maravilloso documentario se iban lanzar todas as institucións a facer un traballo de campo profesional e intenso, e non foi así. E novamente vemos que non só hai que lanzar as cousas, sino que hai que poñerse mans á obra ano tras ano. Agora mesmo os movimentos sociais están no momento que estamos un pouco de impasse, non? De ano de transición, digamos, ainda así están saindo materiais, as sementes, as escolas sementes sacaron bastante material vinculado ao apalpador, pero vai sair o apalpador en Compostela, en Pasarrúas, pero claro, vai ser un Pasarrúas íntimo, digamos, vai un pouco acompañado, digamos. Entón, bueno, pero é un acontecimento que en Compostela está bastante arraigado xa dos últimos anos, que ten centos de persoas participando. Este ano non, este ano vai sair, pero de outra maneira, e é certo que a lección é que todo depende de nós, dos que estamos e das que estamos no tecido asociativo, que ao final é o que move o mundo. A min eso lembrame, eu que vivo en Vigo, o Concello tamén que intentou absorber todo o que foi o dos merdeiros de Entroido, intentou como absorbelo, controlalo e poñelo como unha figuriña máis aí na cabalgata, e se acabou. E aí sí que o casco vello foi máis firme nesta cuestión e iso non, mira, que isto vai seguir promovendo un movimento popular e vamos a seguir facendo como fixemos dende o principio, porque logo tamén hai esos sectores que se suman o éxito e intentan controlarlo e quitarlo das mans o propio povo, non? E bueno, sobre isto, nada, eu vamos a ir rematando, darche as grazas por esta conversa tan interesante. O que sí que vamos a rematar con un cuestionario final, que basicamente son unhas preguntas que lle facemos a todas as persoas que convidamos, non? Entón, a primeira pregunta é que recomendes un libro. Bueno, aquí vou seguir co que estábamos falando. Hai un libro editado en Ferrol, típica literatura local. O libro chamase Antes de perdermos a memoria, de Alfonso Tellado, e fala do traxecto dun sindicalista tradicional, chamemos, e das súas vivencias na loita obreira ferrolana, donde claramente se vai verificar o que estamos dicindo, que todo vende abaixo. Ben, unha película? Il Gato Pardo, de Visconti. Ponemos esa. Vale. Un lugar a visitar que recomendarías? Aí teño que ir ao meu lugar de orixen e sentarme en algunha das pedras do Castro de Lobadiz a mirar as illas galegas. Unha creadora ou creador de contido en galego que ti recomendes, vai? Bueno, para min, sorprendentemente, a palabra creador me rima con Leandro Lamas, teño que dicir él. E por último, que é para ti o orgullo galego? Porque nos metemos esta pregunta porque sabemos que hai moitas percepcións o que é o orgullo galego, entón cada un ten a súa e queremos coñecer a túa. Eu a vexo como a internacional da galeguidade, quero chamar así. Antes de rematar, coméntanos, Olaya, se podes repetir o nome do libro. O libro chamase Teoría de Inverno. Está editado pola propia Sentalla, do que che. No, o que acabas de comentar, me parece, o que recomendaches. O libro que recomendaches, sí. Perdón. Antes de perdermos a memoria. Correcto. Antes de perdermos a memoria. É unha delicia, xa vos lo digo. Non moito máis. Darche as grazas sinceiras de que pasaras esta, creo que unha horiña e algo connosco,
Son as 10:05 da noite, creo que xa é boa hora para liberarte, porque hai que hacer que facer aínda agora. Bueno, non sei se a vos lle queda algo aí máis por comentar. Non, eu tamén, igual que Anxo, darche as grazas por adicarnos o teu tempo, tamén as grazas, eu creo que por todo o traballo que fixestes para a recuperación do apalpador, e máis, como demostraches hoxe, nunhas condicións complicadas e con moi pouco apoio, non? Entón, animarvos aí a seguir dándolle na Comisión de Historia e nada, que moito obrigado. Nada, obrigado.